O BNG de Muros Noia presenta emendas aos orzamentos da Xunta de Galicia por máis de 25 millóns de euros, piden dotacións para proxectos relevantes en materia de saneamento e no arranxo de estradas autonómicas. Este é un dos proxectos que se inclúe na emenda dos nacionalistas que fai especial fincapé na importancia do saneamento para manter viva unha ría tan importante como a de Muros en Noia, partida da que o BNG propón un investimento de máis de 6 millóns de euros. A cantidade que os orzamentos da Xunta adican ao noso concello é tan irrisoria como dicir que son 0 euros en investimento. Non hai unha soa obra, unha soa achega das distintas reclamacións que fixemos. Dende o BNG de Muros pedimos a inclusión de distintas enmendas nestes orzamentos, e un deles o que consideramos máis importante para a viabilidade do futuro do marisqueo no noso concello é a obra de saneamento que vai dende a zona de Baño, Valdexería ata Laxeiras. Un investimento que ronda o millón de euros e que agora mesmo para o concello de Muros é totalmente inasumible. Pérez sinalou que outra problemática cronificada da comarca é o desdobramento do corredor Brión-Noia, para o que piden máis investimento e a falta de atención das estradas de titularidade autonómica. Propoñemos, en ese sentido, un total de 3,5 millóns de euros para a Edar de Noia. Quero facer aquí un pequeno paréntese dicindo que, aínda con esta gravísima problemática, a Xunta de Galiza única e exclusivamente recolle para esta Edar, para a Edar de Noia, apenas 700.000 euros para o ano 2026. Dende logo, unha cantidade absolutamente insuficiente. Tamén adicamos unha enmenda de 1 millón de euros a mellorar precisamente o saneamento en Outes, que tamén forma parte da ría de Muros e Noia, vive tamén en gran parte a súa poboación do traballo e do produto da ría de Muros e Noia, e que, polo tanto, ten eivas tamén importantes. A deputada nacionalista destacou a importancia de investir na planta de Serbia, aspecto recollido nunha emenda de 2 millóns de euros, e afirmou que é urxente investir en novo chan industrial e puxo de exemplo a Porto do Son. Evidentemente estamos a falar da C550, ao paso por todos os concellos, pero fundamentalmente ao paso polo concello de Outes, donde propoñemos unha emenda tamén moi importante en cantidade, nada máis e nada menos que de 5 millóns de euros, precisamente para o arranxo integral e para a mellora da seguridade vial e para mellorar tamén a mobilidade dentro da comarca. Presentamos unha emenda para que se cree precisamente un parque empresarial en Porto do Son de 5 millóns de euros. E aquí quero facer tamén outra paréntese. Temos un alcalde de Porto do Son, do Partido Popular, que leva, non sabería precisar cantos anos prometendo un parque industrial. Pois ben, nos vemos que a día de hoxe non hai absolutamente nada avanzado de cara á creación dese parque industrial. Temos que ter en conta que o Concello de Porto do Son limita co Concello de Ribeira, donde existe xa un gravísimo problema de falta de chan industrial, e entendemos que a creación deste parque empresarial en Porto do Son debera ser tamén priorizado, non? O BNG recolle emendas por máis de 25 millóns de euros con outros proxectos como a creación dun centro de interpretación dos castros de Baroña, a mellora dos pabillóns onenses de Santa Irene e o municipal, e o impulso da vivenda pública en Outes e Noia, ademais da construción dunha escola infantil pública na Vila Noiesa. Estas emendas debateránse no Parlamento galego nas primeiras semanas de decembro.